pero non sei se vale a pena seguir, porque realmente o teito de gasto é abafante, se dedica a pagar os recursos, a pagar os intereses da débeda pública nacida de salvar os grandes negocios privados e os oligopolios financieros. Intereses da débeda nacida, por exemplo, do famoso déficit da tarifa eléctrica para mellorar os resultados das grandes compañías da enerxía, en cuxos consellos de administración se refuxian políticos do réximen cando se retiran, chamuscados por traicionar todo o que decían nos seus programas electorais. Na Galiza, está a aumentar a débeda para atender a débeda e nada para a reactivación económica, mentre se trata de ocultar a miseria que conduciron a parte da cidadanía, a intolerable pobreza infantil, pero nada de nada para combatela. Os traballadores que cobran por debaixo do salario mínimo interprofesional non lles importa. Por primeira vez, traballadores pobres é o que está fabricando o Partido Popular, froito da combinación armónica das políticas de Madrid e de Galiza, de Rajoy e do señor Núñez Feijó. Como vai debater o Partido Popular limpiamente cando está ocupando as institucións como resultado de campañas electorais tramposas que financiaron coa corrupción e un vergoñento acarrexo de votos roubado á dependencia? E non dimiten nin se ruborizan. Van vostedes camiño de esgotar os nomes das operacións contra a corrupción, xa non quedan nomes para o Partido Popular. Aínda se queixan da crispación dos debates, cando non é máis que unha resposta lóxica á falta de empatía social e de compromiso cos máis necesitados que ten o Partido Popular. Exemplo do que digo son as recentes declaracións do presidente da Xunta, que ante o elevado número de persoas en fogar na Galiza, só se lle ocurre decir que en Galiza hai plazas disponibles nos albergues. Se isto é todo o que ten que decir o presidente da Xunta ás persoas sin fogar en Galiza, que se pode esperar destes orzamentos? Que pode esperar do goberno os galegos e as galegas desempregadas, desafiuzadas, en recursos económicos, sin prestacións, con fillos e fillas a cargo dos servicios sociais por non poder alimentalos? Que poden esperar os galegos e as galegas dun goberno que vota en contra de rebaixar os soldos dos diputados e diputadas desta Cámara, mentre felicitan a Citroën por establecer a doble escala salarial e rebaixar o salario dos seus traballadores e traballadoras? Que queren que digan dun presidente con amistades como o narcotraficante Marcial Dorado e os contratos que se mollaron ou que fixeron desaparecer? Amigos imputados na Operación Z, negándose calquera comisión de investigación sobre a fraude nos cursos de formación de parados e se quera entregar os contratos que fixe a Xunta con esta trama. Até que nivel de implicación na corrupción vai aguantar o Partido Popular? Existe algún motivo no Partido Popular suficientemente serio como para que se teñan que presentar dimisións? A xente honrada deste país clama porque se poña fin a esta vergoña nacional. O ditamen da comisión, en congruencia co apoio que din as emendas da devolución dos grupos da oposición, rexeita a práctica totalidade das emendas, sobre todo as que teñen que ver con aumentar os ingresos dentro da estreita marxen que se lle permite no autogoverno do Estatuto de Autonomía. Vou a votar a favor da maioría, polo tanto, das emendas. E, por suposto, votarei a favor das que están ao lado dos ingresos, que propoñen gravar máis os que máis teñen, e tamén a favor dos impostos como as aguas encoradas. Pero vostedes persistirán en as súas políticas antisociais, nos recortes en sanidade e en ensino, os recortes en dereitos sociais. Por eso considero que a única solución para este país, a única solución para poder sair desta crisis, a sociedade máis pobre, que máis sufriu estes recortes, pasa pola dimisión do presidente da Xunta, pola disolución desta Cámara e a convocatoria de eleccións, realmente xa sabendo cales son as políticas do Partido Popular, sin engaños, e que todo o povo sabe a donde nos levan os recortes do Partido Popular e esta miseria que nos ten sometidos. Nada máis, moitas gracias.